Ola, imos ver nesta clase o que son as sucesións en matemáticas e como iso nos pode axudar na idea de bucles en informática. Unha sucesión é un conxunto ordeado de números. É importante a idea de orde porque isto nos quere dicir que hai un seguinte e tamén un anterior. Se pensamos na idea de sucesión en calquera outra parte da linguaxe, entendemos como unha sucesión dinástica ou unha sucesión cando hai herdeiros, isto nos axuda a entender mellor a idea en matemáticas. Cada un destes números que forman parte da sucesión chámase termo e ocupa unha posición dentro desa sucesión. Son exemplos os números pares. 2, 4, 6, 8, 10. Podemos predicir cal será o seguinte. Os impares tamén é outra sucesión e temos a sucesión de Fibonacci que tedes aí os primeiros termos 1, 1, 2, 3, 5, 8 e os que tedes escritos que parece máis complexa de saber cal é o seguinte, pero se vos fixades a partir do terceiro termo, vedes como é a suma dos dous anteriores. O número 2 é a suma de 1 máis 1, o número 3 é 1 máis 2, 5, 2 máis 3, e así sucesivamente. A sucesión de Fibonacci é importante e por iso está nesta presentación porque é unha sucesión que podemos atopar na natureza, no crecemento de algúns froitos ou tamén aparece nalgúns elementos xeométricos. Máis definicións sobre sucesións. A cada sucesión chamámola por unha letra minúscula. Evitamos as letras D, N, R e S por ter xa un significado especial. Estas letras podémolas comparar coas palabras reservadas da linguaxe de programación. As palabras reservadas do linguaxe xa teñen unha función definida e non se deben empregar para nomes de variables, de funcións, etc. No caso de sucesións, a letra D emprégase para a diferencia, a N é para o termo xeral, a R co significado de razón en progresións xeométricas, a S para a suma dos termos nunha progresión. Son distintos exemplos disto. Temos a sucesión A, 2, 4, 6, 8, 10, os números pares. Cada termo, como dicíamos, ocupa unha posición. Por exemplo, o número 2 nesta sucesión ocupa o primeiro lugar. E para denotar isto empregamos A sub 1 igual a 2. O número 1 é o subíndice, que o chamamos así porque está escrito debaixo da liña de escritura. O subíndice é algo que vemos nos procesadores de texto como Word, Writer, para escribir por debaixo da liña de escritura, para indicar, por exemplo, fórmulas químicas, etc. O termo A sub n chámase termo xeral da sucesión, que é unha fórmula para calcular o termo dunha posición que nos digan. Dentro das sucesións hai unha que é a que máis nos interesa para relacionar cos bucles, é a progresión aritmética. Unha progresión aritmética é unha sucesión na que cada termo é o anterior máis unha cantidade positiva ou negativa que chamamos diferencia. Quere dicir isto que na sucesión lle sumamos unha cantidade ao termo anterior. Se a cantidade que lle sumamos é negativa, en vez de facer unha suma, estamos facendo realmente unha resta. Para a sucesión de pares, empezamos, por exemplo, no termo A sub 1 igual a 2, lle sumamos 2, temos o termo 4, lle sumamos 2 e obtemos o número 6, que lle sumamos outros 2, estamos xa na posición 4 co número 8, e así sucesivamente. O termo xeral A sub n é o primeiro termo o que lle sumamos a diferencia multiplicada por n menos unha veces a posición do termo que queremos calcular. Deste xeito, temos aquí a sucesión dos números pares, o segundo termo é o primeiro máis a diferencia. Como vemos, 4, como vemos, é 2 máis unha vez 2. Outro exemplo, o termo 10 é o primeiro termo máis 9 veces a diferencia. O primeiro termo é 2, 9 veces a diferencia, que é 2,
2 máis 18, 20. O termo que ocupa a posición 10 é o número 20. Imos a trasladar a idea de progresión aritmética á informática e semella moito a idea de bucle. Un bucle é unha repetición dun grupo de instruccións mentres unha condición sexa verdadeira. Estamos repetindo mentres non cheguemos a un final. Empezamos por un inicio e estamos avanzando nunha condición que nalgún momento será falsa e se acabará o bucle. É importante que o bucle se acabe porque se non se rematara estaríamos nun caso de bucle infinito que leva a que o programa nunca remate. A diferencia das progresións aritméticas, nunha progresión aritmética non hai un final, pero nun bucle sí que temos que ter ese final. Son distintos tipos de bucles en informática, o bucle para, o bucle mentres e o bucle repetir. Con distintos exemplos verémoslo mellor. Se eu quero facer un traballo, por exemplo, repartir folios, podo dicir para cada alumno da clase entregarlle un folio. Eso quere dicir que empezaremos nunha mesa e ata que todas as mesas non teñen un folio non estará rematada a nosa tarefa. O traballo, a instrucción que facemos é entregar un folio e repetimos mentres haxa persoas nese aula. O bucle mentres é similar ao bucle para. Un exemplo disto sería mentres chova teño o paraugas aberto. Por último, o bucle repetir é para realizar unha acción mentres suceda algo que todavía sexa verdadeiro. Por exemplo, introducir a coller no vaso do yogur ata que estea rematado. Repetimos a acción ata que se produzca un feito. Isto que expliquei de palabra podémolo ver visualmente no que chamamos un DFD, un diagrama de fluxo de datos. Este é un esquema que xa ten moitas décadas de antigüedade, que xa non se emprega tanto, pero visualmente nos dá unha idea de como funcionan os bucles. Nos DFDs temos varios debuxos, cada un con un significado según o tipo de debuxo. Por exemplo, un debuxo redondeado marca o inicio. Un recadro que é un rectángulo nos di que é unha instrucción a executar. Un recadro hexagonal, en algunhas notacións directamente un rombo, nos indica unha condición. Un debuxo que remata nunha forma ondulada quere dicir que se mostra unha mensaxe á persoa que está utilizando o programa. Deste xeito, temos o inicio do programa que nos di que imos contar ata 5. Temos unha condición que nos comproba se i é menor ou igual que 5 ou maior que 5. I é unha variable que é o contador do bucle. A idea de variable o explicamos nunha clase anterior. Desta forma, empezamos con i igual a 0 e mostramos o valor de i. Lle sumamos 1, i valerá 1, comprobamos que non chega ao valor 6, volvemos a imprimir, sumámoslle outro, estamos no valor 2, así sucesivamente ata que cheguemos ao valor i igual a 6. Cando i igual a 6, en vez de cumplirse esta condición, se cumple a da dereita. O programa vai por esta línea, xa chegamos ao fin do programa. Como estamos vendo, os bucles consisten en repetir. Por iso tamén ás veces se lle chama lazos. Na linguaxe coloquial, a veces tamén empregamos a palabra bucle para dicir que algo está sucedendo de maneira repetitiva. Por exemplo, dicimos que unha persoa está en bucle cando non logra sair dunha situación. Imos ver a continuación exemplos en linguaxes de programación. Imos facer en Scratch algúns exemplos de como empregar os bucles. Os bucles están dentro da sección de control. Temos varios tipos de bucles. O bucle repetir con un número fixado. Se aquí, en vez de poñer un número, puxéramos unha variable, iría ata ese límite. Temos o bucle para sempre, que é un bucle que non acaba, é un bucle infinito. E o bucle repetir até unha condición. Cando a condición sexa verdadeira, o bucle rematará. Imos empregar este tipo de bucle
o bucle que ten unha condición, e o que imos facer neste bucle é programar o DFD que vimos na teoría, un bucle que conte ata o número 6, ou que conte ata o número que nos pregunta. Imos facer a pregunta en sensores. En sensores, o obxecto mostrará o texto que lle poñemos aquí, que eu vou poñer límite da conta. En resposta teremos cal é o dato que nos introduciron por teclado e imos ir a variables porque isto será unha resposta que cambiará cada vez que nos executen o programa. Entón vou poñer unha variable que chamo i para poder ir facendo a conta ata chegar á resposta. Lle chamo i porque é a inicial de iterar, que é un sinónimo de repetir instruccións ou darlle voltas. Entón, en operadores teño as condicións. Eu quero repetir ata que chegue a variable i o valor da resposta. Entón faremos esta repetición das instruccións que haxa dentro desta chave. Fago a instrucción de mostrar o dato, entón direi a variable i durante eses 2 segundos e aumentarei en 1 segundo nos dicía o DFD. Aumentarei a variable i. A variable i ten que ter algún valor de inicio. Lle vou asignar o valor 0. Con isto temos feito o programa. Imos poñer cal é o inicio, que está en eventos. En eventos, cando preman a bandeira en verde, arrancará o programa e ímolo parar cando remate o bucle. Se executamos este programa, nos pregunta ata canto queremos contar ata o número 6 sen chegar a él, o introducimos, empezamos en 0, imos aumentando de 1 en 1, mostramos o 0, 1, 2, 3, 4, 5, e como chegamos a 6, esta condición remata o bucle e xa non nos fai máis a conta. A variable i, ao rematar o programa, vale 6, pero xa saiu fora do bucle. Vamos a hacer ahora un programa que sea la tabla de multiplicar. Vamos a preguntar un número y con ese número multiplicamos desde 1 hasta 10 y obtenemos la habitual tabla de multiplicar que se estudia en los cursos de primaria. Para hacer la pregunta vamos a la sección de sensores en donde preguntamos cuál es el número de la tabla. En respuesta estará cuál va a ser ese número, lo que nos hayan escrito por el teclado. Vamos a utilizar una variable i que nos cuenta desde 1 hasta 10. Entonces ya dejamos creada esa variable. Con esa variable vamos a asignarla al valor 1. Vamos a darle el valor 1. Para utilizar bucles distintos, precisamente tenemos un bucle que nos cuenta hasta 10. Entonces este nos vale como bucle de cuenta para repetir 10 veces la misma instrucción. Lo que vamos a hacer dentro del bucle es la instrucción de multiplicar i por la respuesta, que será la tabla que estamos queriendo mostrar, y esto lo vamos a mostrar. Entonces vamos a decir i por la respuesta. En vez de que sea durante 2 segundos, vamos a ponerle 1 para que sea la ejecución algo más rápida, y vamos a avanzar al siguiente número de la tabla. Para ello vamos a variables, le sumamos 1 al valor de i, de esa forma avanzaremos al 2, 3 y así sucesivamente hasta llegar a la última cuenta, que será 10.
Para ponerle un inicio a nuestro programa, vamos a la sección de eventos para que empiece al pulsar en la bandera verde y en la sección de control tendremos la detención. De esta forma, pulsamos la bandera, nos pregunta el número de la tabla, si le decimos el número 2, lo que nos está mostrando será la progresión aritmética que empieza en el número 2, tiene como diferencia 2 y acaba en 20. Una progresión aritmética realmente no tiene fin, pero esto es la comparación que habíamos hecho entre progresiones aritméticas y bucles. Si ejecutásemos nuestro programa otra vez, ponemos la tabla del 7, nos mostrará cómo es la tabla del 7 desde 7 por 1 hasta 7 por 10. Como veis, realizar bucles en Scratch es sencillo e os animo a que practiquéis máis bucles. Imos poñer en práctica o que vimos na teoría sobre bucles e para elo imos facelo en JavaScript. Dixéravos no anterior vídeo de variables que non é preciso instalar ningún editor de textos para poder programar en JavaScript, xa que Firefox ten integrado unha consola onde podemos escribir directamente instruccións en JavaScript. Para os programas que imos a facer en diante, como van a ser de máis dunha línea, é mellor ter ese editor de textos que nos permita poder escribir de xeito máis doado e poder gravar os nosos programas no disco duro. Para isto, imos empregar o Notepad++, que é un editor sinxelo de atopar e de instalación que non ofrece ningún problema en distintos sistemas operativos. Como vamos a escribir unha páxina web, temos unha páxina HTML baleira coas etiquetas necesarias xa para poder introducir JavaScript. As etiquetas que precisamos para escribir JavaScript son as etiquetas das que temos a apertura e o peche. Explicado todo isto, imos a poñer en práctica o que son os bucles en JavaScript. O bucle para é o máis sinxelo de programar en JavaScript, xa que se traduce pola palabra reservada for, na que, entre parénteses e separados por puntos e comas, imos poñer en primeiro lugar as instruccións de inicialización se as houbera, a condición ou condicións para que o bucle se siga a executar e a instrucción ou instruccións de avance ou modificación das variables de control do bucle. Veremos no exemplo estas tres cousas en que consisten. Se queremos programar o bucle que teñamos no DVD da presentación teórica, era un bucle que ía dende 0 ata 6 mostrando o valor da variable en cada paso. Inicializamos o valor de i igual a 0, a nosa condición de finalización é que chegue ata o valor 5 e imos ir aumentando de un en un o valor da variable e o que imos mostrar é cal é o valor en cada paso do bucle. Poño unhas chaves para agrupar o corpo do bucle. Neste caso, o bucle só vai a ter unha instrucción, non serían necesarias, pero me axudan a encontrar mellor cales son as instruccións correspondentes a cada bucle. Se queremos dar unha mensaxe algo máis completa que o número da variable i, poño un texto que despois lle engado cun máis o valor da variable i e deste xeito xa teño programado o que tiñamos no DVD. Para ver o resultado, vou a executar lanzando nos navegadores que teño instalado o programa que acabo de escribir. Para elo o lanzo en Firefox e o que nos vai a suceder é que aparece unha pequena fiestra onde me informa que o valor do número é 0, porque estamos todavía no primeiro paso. Temos unha fiestra de diálogo con un único botón de aceptar. En canto acepte, se executará o seguinte paso, que me dirá que o número 1, imos avanzando, 2, 3, 4, 5 e acabamos a execución do noso script. Se este bucle, en vez de un bucle for, o quixéramos facer cun bucle while, vou a programalo a continuación. O que debería facer é
inicializar a variable fora do bucle, xa que o bucle while únicamente leva no paréntesis a condición de finalización do bucle. Entón, temos que poñer esa condición entre o paréntesis e acordarnos de escribir dentro do corpo do bucle as instruccións para que o bucle progrese, que será aumentar en 1. Tamén vou escribir a mesma mensaxe informativa de o número e o valor da variable i. Deste xeito, comparamos os dos bucles, vemos que o bucle for é máis sinxelo de escribir, nunha soa liña temos todo o preciso para o bucle, mentres que no bucle while é unha extensión máis longa. Os dous bucles fan o mesmo, vou eliminar o bucle for e o executamos en Firefox e imos ver que o resultado é igual. Empezamos co número valendo 0, aceptamos, vale 1, 2, 3, 4, 5 e acabouse o script. Quédanos o último tipo de bucle, que é o bucle repetir. Neste caso as instruccións tamén son algo diferentes, xa que empezo cun do, while, e aquí poño a instrucción de finalización. Neste caso poño a inicialización do bucle fora do bucle, por xa que non ten como bucle for esas tres seccións. Escribo a mensaxe e o que sería a variable de control do bucle tamén dentro do corpo do bucle. Como vemos, son lixeramente diferentes e o bucle do while sempre se vai executar cando menos unha vez, xa que a comprobación está ao final do bucle, non ao principio. Deixamos únicamente este bucle na páxina, gravamos, executamos e vemos que imos ter o mesmo resultado. Empezamos coa fiestra que nos indica que o número é 0, aceptamos e imos avanzando ata chegar a 5 e o programa remata. Desta forma temos visto os tres tipos de bucles e imos facer un exemplo máis para facer unha táboa de multiplicar. A táboa de multiplicar vai do 1 a 10 multiplicado polo número da táboa que nos queiramos. Para iso, imoslle preguntar a través da función prompt cal é o número do cal queremos facer a táboa. A función prompt leva entre paréntesis e entrecomillado a mensaxe que queremos mostrar nunha fiestra de diálogo. Darános como resposta o dato que introduzca polo teclado a persoa que usa o programa e nós a imos almacenar na variable de nome número. Imos facer un bucle que vaya dende o número 1 ata o número 10, aumentando de 1 en 1. Para aumentar de 1 en 1, poñeríamos a instrucción i igual a i máis 1. Como esta instrucción é tan repetida nos bucles, existe unha variante de instrucción que é i máis máis, que significa i igual a i máis 1. A empregaremos de aquí en diante porque nos aforrará tempo de escritura. Agora imos mostrar cal é o resultado de multiplicar a variable i polo número da táboa que nos deron como dato. Guardamos o arquivo e executamos no navegador que prefiramos. Nos pregunta cal é o número do cal queremos obter a táboa de multiplicar. Por exemplo, poñemos o 2 e nos aparecen nas ventanas as sucesivas respostas dentro da táboa de multiplicar do 1 ao 10. Este é un xeito de escribilo por pantalla. Se en vez de ver cada resultado nunha fiestra de que deberemos ir pechando para aparecer o seguinte resultado o quixéramos ver na páxina web, podemos empregar o método document write
ln, que nos permite escribir na propia páxina os resultados da táboa de multiplicar. Se o executamos, vemos neste caso, nos pregunta cal é o número, por exemplo, imos facer a táboa de 2, que non deixa de ser os números pares do 2 ao 20, e desta forma vemos na páxina cal sería esa sucesión. Con isto xa temos practicado algo sobre os bucles en JavaScript. Rematamos esta clase. Se tes dúbidas ou comentarios, podes deixalos neste vídeo ou escribirme a pregunta@santiprofesor.es. E xa sabes, se che gustou, dillo aos teus amigos, e se non che gustou, dillo aos teus inimigos. Podremos estudiar las lecciones aprendidas y no podremos aprobar.